Bueno, tampouco son Susana Sánchez Aríns, como podedes ver, pero hoxe na súa festa de aniversario escribiu estas palabras para que vos lera si se daba esta situación. Así que leo o que escribiu Susana. Nacín o 11 de maio de 1974, cando as flores nacen. Se botastes ben a conta, hoxe, case neste momento, polas contas da miña mãe fago 50 anos. E neste momento estou cas outras 4 coruxas e as amizades a festexar. Desculpai que non estea este ano convosco gozando dos encontros e das rexougas. Feliz de partillar con Ismael e o Xavier esta tríada final. Quero partillar o premio con as outras 4 coruxas que, a pesar de se utilizar nas miñas fabulacións, non me negaron a palabra. Para elas, primeiro, mais tamén para Andrea López, que soubo ler e reinterpretar os poemas do libro e crear unhas ilustracións que aínda hoxe me maravillan. E claro, partillar con A Través, a editora que sempre está aí e nos dá espazo ás reintegratas. Finalmente, quero agradecer ás compañeiras do Obradoiro de Escrita Apiario. Moitos destes relatos naceron nas nosas conversas, discusións e comentarios. E foron elas leitoras primeiras e de confianza. Porque moitas acreditamos que a leitura é un acto colectivo, mais eu estou convencida de que a escrita tamén o é. Obrigada.